Oi bos días, xa sabemos para que vale a Voz de Galicia, verdade, non, non nos vamos a sorprender con esto, pero vou vos explicar algo importante. A Radio Televisión Galega cubriu con 37 segundos a manifestación de onte da plataforma Rescatar a Galega, eh unha televisión e radio galega ao servizo do pobo. 37 segundos onde non se falou absolutamente de ninguna eh, crítica nin do cumplimento da lei de medios nin da nin se fixeron se tomaron declaracións se mencionaron que había partidos, sobre todo o Partido Comunista, que apoyaba a manifestación, pero sabemos que cando algo fai dano, pasan o seguinte que temos que chegar a ocio e tendencias para ver esta noticia. Reclaman en Santiago unha CRTVG libre de intereses políticos. Já sabemos que ocio e tendencias é o lugar perfecto para que ninguén se decate de que onte hubo unha manifestación. Bueno, recordade que en pilaraimara.com, eh, no mundo de Pilaraimara, no Instagram, no mundo de Pilaraimara, tendes todos os vídeos, as entrevistas que se fixeron, tendes eh, un vídeo mm, da cantidad de xente que había realmente na manifestación e recordade que eran máis de 60 eh, organizacións cidadáns, partidos, sindicatos, organizacións sociais que exixen que haxa unha CRTVG libre de censura, de manipulación, de sesgo, e que salga xa, que deixen de secuestrar a crt Vega ao Partido Popular. E isto é o que nos pasa coa prensa neste país. A Boa de Galicia é un ente privado, subvencionado fortemente con cartos de todos e de todas, pero a crt é un ente público e nos pertence a todos e a todas, non solo o señor Izquierdo, nin o Partido Popular.